A maquinaria na sidrería de Chantada puxose en funcionamento xa a finais de setembro para probar o sistema de malla da mazá. En realidade hai apenas 15 días que a campaña comezou en serio e a planta de Custom Drinks está a recibir o froito dende aquela. Pequenos produtores particulares con humildes cantidades e producións máis grandes chegan a cada anaco o polígono dos Acibros. Neste momento pois xa procesamos casi que 1 millón de kilos de mazá. Esperamos que estar abertos hasta finais de outubro, máis ou menos, co cal pois pretendemos conseguir moita máis cantidade de mazá, de intentar prácticamente encher todos os tanques, non sei, chegar aos 2 millóns de kilos. Non sei se será posible, pero bueno, a noso obxectivo polo menos é ese, vamos, neste ano. Un ano no que, ao igual que a uva, a produción da mazá sidreira tamén se verá considerablemente reducida, en contraste coa pasada tempada. Os produtores están a falar de máis ou menos un 25%, un 30% da produción que houve o ano pasado. Tamén hai que ter en conta que o ano pasado foi unha produción brutal, quedou moita mazá no árbore, moita mazá sen coller, porque ni sequera Asturias era capacidade de absorber toda a produción galega. Pero este ano, pois sí, a verdade é que non hai moita produción, nin aquí, nin nos territorios aledaños, co cal pois está vindo moita xente de Asturias a mercar mazá, o cal reduce a nosa capacidade tamén para... Temos que loitar con eles, non? A nivel de precios e demais, para poder coller toda a mazá que necesitamos. Tamén o que facemos nós é intentar ter unha serie de produtores fieles, non? Que veñan todos os anos, que traballen mao a mao con nós. Grazas a eso, pois estamos conseguindo precisamente ter uns niveles de recollida pois mellores dos que podíamos esperar hai uns anos, tendo, digamos, a competencia que temos desde o exterior, non? Este ano sí que se está caracterizando porque a mazá ven moi pequena e non pesa tanto, digamos, por falta de choiva na época de maduración, notase bastante. De todas formas, que o rendemento que estamos vendo pois non deixa de ser bo, non dos mellores que tenemos habitualmente, que podemos chegar a un 70% de extracción, 70, incluso 72% de extracción de líquido da mazá, pero bueno, un 66, 68, está bastante ben, pois tendo en conta, digamos, os problemas climatolóxicos que houve no momento da floración e no momento da maduración da mazá. A sidrería do grupo Hijos de Ribera consólidase en Chantada nun momento no que ademais se expandiu en terreo e tamén diversificou a elaboración de produtos progresivamente. Falamos de materia prima galega na que a nosa comarca ten un peso especial. Dentro de Galicia, da comunidade, pois hai zonas un pouco máis productivas, ou onde ven máis mazá, pode ser a Estrada, a zona esta de Chantada, obviamente, que tamén a fábrica está sita aquí por un motivo claro, non? Que temos moita mazá ao redor, non só en Chantada, senón tamén zonas máis ao norte, tirando cara a Baralla, Láncara, o Corgo, Sarria, bueno, un montón de sitios na provincia de Lugo. Despois, pois tamén temos que falar estes anos estamos tirando un pouco máis tamén da zona norte de Galicia, non? Na zona norte, pois tanto de Lugo, Viveiro, que é unha zona de moita produción de mazá, como a zona do Ortegal, non? A zona da provincia da Coruña, e incluso baixando un pouco xa cara a Pontedeume, Betanzos, achegándonos un pouco máis ao que é a comarca de Coruña. Nos últimos tempos estáse a facer un esforzo para promover a plantación de variedades autóctonas, pero o certo é que en Galicia existen dentro das mazás sidreiras diversas tipoloxías. Estamos a coller tamén moita variedade pois asturiana e vasca, que é a que oferta realmente, que é o que está pois o que teñen nos campos de Galicia, nas mazairas de Galicia son pois teñen moitas variedades tanto asturianas como vascas, como híbridas tamén, non está totalmente categorizadas as variedades que son. Nós sí que estamos tirando un pouco tamén por algunha variedade, digamos, que sabemos que se dá especificamente en Galicia, pero bueno, non é un requisito básico que veña que sexan variedades autóctonas. Nada que ver coas variedades da mazá de mesa, é unha procura de certa acidez no froito para a fabricación desta sidra. Estas variedades o que se caracterizan é por ser un pouco máis duras para a hora de mallarlo conseguir o que é o obxectivo, non? Do procesado da mazá, separar o líquido do sólido, non? Por outra banda, pois son moito máis ácidas, non? Que as variedades de mesa que son máis doces. Dentro deso, pois hai variedades que son máis ácidas, máis amargas, algunha que ten máis dulzor, pero bueno, sempre hai, digamos, unha mezcla desos tres sabores, non? Desas tres características, pero sempre tirando cara a acidez, e sobre todo en Galicia. As variedades galegas ou variedades colleitadas en Galicia son moi ácidas, porque o noso chan é bastante ácido tamén.
Da comarca de Chantada proceden en boa medida variedades como a denominada rabiosa, a verdeñá, a príncipe e tamén as coñecidas como peros, algo máis tardías, polo que non sempre están o suficientemente maduras para entrar a tempo en planta. A mazá ecolóxica representa unha porcentaxe importante e o obxectivo é que continúe medrando o seu cultivo en Galicia, aínda que este non será dos anos de máis cantidade en ecolóxico. Intentamos que así sexa e, de feito, estamos promovendo tanto na zona de Chantada como nas outras zonas de produción cos que temos, onde hai produtores, cooperativas coas que temos acordos, estamos intentando promover o cultivo de mazá ecolóxica. De feito, pois, nós temos unha serie de produtos que, como ecolóxicos, que veñen etiquetados como tal, pois teñen que ser producidos a partir de mazá ecolóxica e con outra serie de ingredientes que son ecolóxicos tamén. É certo que neste ano, digamos, a capacidade de produción de ecolóxica, dado precisamente esos problemas que hubo no momento da floración, principalmente, pois vai ser bastante menor. Eu creo que nos vamos quedar nun 30% mellor da produción total. Temos chegado outros anos, se cadra non o ano pasado, que quedou nun 45 ou algo así, pero outros anos casi chegamos ao 50-50, máis ou menos de ecolóxica e convencional. Sempre intentamos coller toda a que poidamos de ecolóxica e despois completar coa convencional. De todo este proceso saen case unha decena de sidras de diferente elaboración e sabor, 3 delas en ecolóxico, dende as máis secas ás máis doces. A sidra tradicional asturiana, pois facemos a natural, que é unha sidra que se caracteriza por non estar carbonatada, todo o carbónico que ten procede da fermentación da mazá. Caracterízase tamén, igual que o resto das nosas sidras, sempre deixamos despois das fermentacións alcohólica, malolática, deixamos un tempo de maduración da mazá para que vaya collendo un pouco as condicións organoléticas que nos consideramos que son as máis adecuadas, especialmente para a sidra natural, que é a que non se lle bota absolutamente nada e vai directamente sen filtrar a botella. E despois o resto son produtos gasificados ou que teñen algún tratamento de pasteurización e demais. Distintas receitas, variedades de sabores engadidos a champanadas e outros produtos con base destas mazás galegas.